Moi boas, xente, que tal? Bueno, xa estamos a xoves, xa estamos rematando a semana, así que xa enfrontamos este día, este último día da semana un pouquiño mellor e máis despois de volver da Semana Santa, non? Mentres vos ides conectando, bueno, saudar tamén a xente que nos está a escoitar xa por YouTube e polo podcast, mm, comentar que, nada, animarvos a suscribirse en orgullogalego.gal, animarvos a seguirnos tamén no iVoox e na canle de YouTube, aí onde deitamos todo este contido, e é onde está a ter visualizacións, non? Todos os días, temos as conversas todas que levamos ata agora, suman, pois, se non me equivoco, máis de 20.000 reproduccións, e subindo, moitísimas máis, é feito, e nada, aí é onde, de feito, subiremos mañá pola mañá esta conversa, non? Mañá vades a tela xa pola mañá en podcast, en YouTube, que eu sei que queredes que a subamos rápido, porque, bueno, sempre é complexo non poder estar nun directo cos horarios que hai, e sei que escoitades moito, sobre todo fora de directo, así que cuanto antes subirémolo para estar aí. Nada, hoxe, como sabedes, vai estar connosco Carlos, son Soft Exodus, vamos a falar pois un poquinho sobre a historia do grupo, o estilo, vamos a falar tamén pois sobre, bueno, proxectos que teñan discos, sobre os próximos concertos, etcétera. Así que, bueno, se queredes deixar algunha pregunta no chat, adiante. Ademais, vou a deixar eu polo chat ao longo da conversa o seu videoclip e a súa página web para que entredes. Para xente que nos estades a escoitar dende o iVoox ou dende YouTube, vou no deixar na biografía tamén a ligazón da súa página web e do seu videoclip, non? Nada, voulle dar paso e vamos a comezar a conversa, entón. Moi boas. Hola Borja, ¿qué tal? Que tal? Que tal? Ben, ben, aquí andamos. Que Escoitasme últimamente... ben, verdad? Sí. Sí, a mí Vale, tamén, vale. verdade? Sí, perfecto, Sí. perfecto. Pois, é que é a túa primeira vez por Twitch ou... Por Twitch sí, a Sí. verdade que sí. Sí, nunca usara bueno, non digo nin para entrevistas, sino que eu non teño Twitch tampouco. Non. Aínda que está claro que hai que telo. É que eu son un E xa solo para redes sociales e todo eso, eu son un desastre, o sea, un desastre porque claro, tendo en conta, sabes, si eres músico necesitas ser bo neso, no? Entonces Certo. ahora, sobre todo con este último disco, estou facendo un esfuerzo criminal para sabes, publicar contido e que sea de interés, pero sí, o Twitch supoño que en algún momento eso caerá, pero de momento con Instagram, con Facebook, unha páxina web, xa nos vai chegando. Xa vai chegando, xa é suficiente, non? Sí, pero ao final, Sí, aínda que non queiras, como avanzan as cousas, moitas veces oblígate xa a hacer sí. estas cousas. Nós, por exemplo, empezamos as conversas en YouTube, pero logo empezou todo o tema este da campaña de Twitch en galego, e viñemos para aquí, é un tema que funciona, xa non só polos directos, senón sobre todo que logo a xente fora dos directos escoítate moito, interásalle estes temas, entón, bueno, hai que darlle. Está claro. Sí. Bueno, vamos comezar a conversa. Como sempre, eso, a xente que vai entrando, se quere deixar alguma pregunta adiante. Entón, a primeira pregunta que che quería facer, antes de entrar máis a fondo no grupo, é, pois, Ujú. como comezou o teu interese pola música, digamos, dun xeito máis participativo, de comezar a tocar, a coller instrumentos e todo iso, non? Mm. Bueno, para min, eu a verdad, hasta que tiven 12 anos ou 13 anos, nunca tuven un gran interés pola música en xeral. De feito, eu,
na escola, pois, curiosamente, a asignatura que peor se me daba era a música. O sea, eu tocaba do re mi fa sol na flauta, xa está, punto. Eso era o que facía. Miña nai sí que sempre escoitou moita música, entonces, hombre, hai cousas que que me influenciaron moito e doume conta ahora, tantos anos despois, sabes? Pero basado no que ela escoitaba. Sí. Pero realmente, eu tería 12 ou 13 anos, que foi cando empecé a escoitar. Tiña un amigo que escoitaba bastante rock duro, metal, escoitaba Mago de Oz, Scorpions ou algún grupo alemán de hard rock como Accept, sabes? Eu o que recordo escoitar esos grupos, bueno, os Suaves, por exemplo, a mí fascinaba moito os solos de guitarra. En realidad, eso era o que quería tocar eu. Eu non sabía o que era, pero aí foi cando non sei explicarlo, algo fixo clic. Mm. E despois, un par de anos despois, polo traballo dos meus pais, acabamos vivindo en Lisboa, en Portugal, non? E ali no instituto, o sea, era normal que a xente tocara guitarra no recreo. Había, pois, en realidad empecé a tocar ali, foi cando empecé a interesarme, o sea, vía, e ahora si o penso, sabes, porque claro, a maior parte da xente no recreo estabas con guitarras clásicas ou españolas destas, pero a xente tocaba, pois, Green Day Ya. ou Iron Maiden ou cousas desas, no? Pero aínda así, bueno, non sei, molábame a Cristo eso. E así foi eu personalmente como empecé. E despois, bueno, esa afición convertiuse en algo máis serio, entón xa despois acabei indo a clases e tal e cual, bueno, hasta que uns anos despois, pois, decidín ir a Londres a estudiar unha carreira, ca idea de volver, e, bueno, e 6 anos levo ali ao final. Aí Así que está, sí, tontería. sí, sí, sí. E como e cando naceu o proxecto desa banda da que hoxe estamos xa Mm. comezando a falar? Como xurdiu esa idea? Cando? Pois foi precisamente, pois foi o meu traballo de fin de carreira, o que foi, o sea, o primer disco de Sons of Exodus que solo está publicado digitalmente e que non hubo xira porque foi publicado durante a pandemia, pero eso foi o meu traballo de fin de carreira. Entonces a idea realmente empezou a finales do 2018, principios do 2019, que, bueno, o traballo de fin de carreira era facer un disco. Entón claro, por un lado sabía que eu quería facer algo relacionado co rock ou tal, porque é o que levaba toda a vida tocando, pero ao mesmo tempo tamén quería facer algo de onde son eu, non? Claro. Em, entón, claro, por moi galego que eu sea, eu recoñezo, incluso máis antes, que eu era un completo ignorante na música tradicional galega. E, bueno, ainda o sigo sendo e teño Mm. moito que aprender. De feito, cada disco é un proceso de aprendizaxe, non? E, entón, bueno, eso empezou así. Eu, para ese disco, e de feito para os seguintes tamén, un pouco o proceso foi, pois, gravar xente que tocaba tradi. Eh, Empezar por aí, o sea, xente que toca tradi, levarlos a un estudio, gravar e despois a partir de eso, pues compoñer, coller a veces hai cancións que ao mellor sí que se recoñece moi claramente, como por exemplo o videoclip ese de Cazabruxas que temos que, que é unha muiñeira, non? Pero despois hai outras cancións que ao mellor só é un trociño así moi pequeno que non se recoñece, pero está aí, sabes? Mm. Eh, entón, bueno, eso foi pois a semilla do que era o proxecto, sí. Digamos, como definirías o estilo do grupo? Eu sempre pregunto isto, sempre é Mm. complicado dar aí, non, un estilo moi concreto, pero como definirías? Sí, bueno, eu creo que a todos nos costa porque a nadie, eu nunca coñecín a un músico que lle gustara clasificarse, ¿no? En algo, pero que a realidade é que temos que facelo, porque ti, si tes unha, bueno, as tendas de discos non existen, pero se tivemos unha tenda de discos, ti
ti non podes poñer na mesma estantería a David Bustamante e Iron Maiden. A ver, é un exemplo un pouco loco, ¿no? Pero, bueno, en relación con a túa pregunta, eu creo que o noso estilo é folk metal ou folk rock. Que pasa? Que dentro deso, pois hai subxéneros e, claro, o mellor ti ves folk metal e, entonces, claro, este folk metal nos escoitas a nós e despois escoitas a un grupo de folk metal finlandés e, bueno, ao mellor non teñen tampouco moitísimo que ver. Pero, bueno, tampouco é tan distante como o exemplo que che puxen antes. Entonces eu, eso, e claro, folk, claro, a palabra folk tamén é moi ampla, non? Claro, o ideal sería dicir, pois, música tradicional galega con rock duro, pero eso queda un pouco longo. Entonces, eu creo que folk rock, folk metal sería correcto para o que tocamos nós, sí. E ti que, eso, como comentabas antes, vives en Londres, ti creaches o disco, non? Como xestionas o estar na migración, pois, eso, cos ensaios, con compoñer, con sacar adiante un disco, sacar adiante un grupo, eso non é algo menor, non? E xa é moito traballo de por sí, pero ademais estando en Londres, como faz para todo iso? Bueno, a ver, tamén teño que decir que a miña idea inicial era, e de feito tamén por eso o nome do grupo en inglés, porque o primer disco, quitando unha canción, o resto dos temas están en inglés, porque a miña idea era levar eso alí. O sea, en Inglaterra, pues, claro, en Londres e tal, pues eso, facer un grupo, aunque fora cantando en inglés ou tal, pero levando a cultura galega aí nas letras e todo eso, porque, a ver, queres que non alá, pois, oye, non é un estilo mainstream, aínda así, pero claro, ali o celtismo, pues, música escocesa, música irlandesa, todo eso, que está relacionada, aínda que non sea o mismo, non, obviamente, pois pareceume unha boa idea. Que pasa? Que non sei moi ben, a ver, dese primer disco había solo unha canción que era en galego, que se chamaba Pico Sacro, que é, bueno, a melodía que se usa é a Loliña. E xusto esa canción é a que mellor quedou, a que parece que máis gustou, a que máis identidade tiña, incluso non sei, gravada e tal, parece que é a que mellor sona. Entón, porque ademais tamén por outra parte, a ver, eu teño as miñas limitacións en inglés, o sea, eu non son nativo. Pero claro, eu cando escribo en galego, claro, eu sinto moitísimo máis libre, moitísimo máis capaz de tal. Entón dixen, bueno, pois entonces, se vai ser máis auténtico facelo en galego e tal, pois voume plantear entonces, pois, levalo en Galicia, e despois, home, se nos vai ben en Galicia, xa verá tempo de viaxar e tal. Loxísticamente é complicado, porque claro, eu, se hai que ensaiar, eu teño que guardar lá e todo eso, pero todo, vamos, na miña opinión, e de momento a verdade é que o levamos bastante ben, é unha cuestión de planificación. O sea, eso, non sei, é como é aproveitar ao máximo, facer o mínimo número de ensaios pero, bueno, tamén, claro, conto cuns músicos que eu, pois, claro, fíome de 100% deles, non? Entonces eso tamén, claro, cando empezas nas túas primeiras bandas, cando tes 17, 18 anos e tal, claro, é outra película, os ensaios son casi para aprender e para aí ver o que toques e tal, claro, ahora eso non pode ser, porque xa vamos tendo unha edad e xa non, así desde logo non funcionaría, pero claro, con planificación, cada músico sabe o que ten que tocar, nada, bueno, para estes primeiros concertos, de feito, a semana pasada tuvemos o último ensaio, foi o terceiro ensaio que tuvemos. E xa digo, de momento está funcionando ben. Home, eu voume adaptando tamén aos vuelos que hai, pero realmente, ao final, parecíame que iba a ser máis difícil, pero Londres e Galicia non están tan lonxe. É un vuelo de hora e media,
Sempre cando non che fagan algunha xogada típica, eso. Bueno, hasta que, de momento, hasta que o corpo aguante, seguiremos loitando por eso, non? Claro, pero bueno, cando menos é unha aposta con que require moito, quer dicir, un esforzo moi grande, non? Sacar adiante. Sí, esforzo sí, claro que é, pero, bueno, claro, cando crees que vai sonar ñoño, pero claro, cando crees en algo, Claro, pois, faz o que sexa. fas o que sexa. Aparte, bueno, ti tamén ti con Orgullo Galego, claro, ten que ser algo moi similar, polo menos esa Sí, sensación. sí, Entón, claro, ademais, eu, por exemplo, claro, chegas a un punto da túa vida que, claro, invertiches tantísimo tempo na música, e dices, claro, e agora que vou a facer? claro. Solo dar clasecitas de guitarra? Pois a mí eso me gusta, e que de feito é o que me dedico, a dar clases de guitarra, pero eso non me enche. Claro, eu cada disco destes, que o mellor é traballo de un ano ou máis, e que ao final son 30 minutos de música, ou un pouquiño máis, a veces, claro, iso é, o sea, é estresante, e porque queres que guste, queres que chegue a xente, pero, bueno, é moi satisfactorio tamén, porque, o sea, ti, se hai músicos escoitándome, seguro que se identifican con que, oye, nós poñemos a nosa alma nesto, sabes? Entonces, para min, de momento, vale a pena. Pregúntame dentro de 15 anos, sabes? No, pero entendo perfectamente o que dis, porque eu tamén moitas veces hai semanas que estou a mil, que lle dedico un tempo enorme, que a xente me di, joder, pero eu pensei que erades 4 ou 5, que erades varios, e estás ti aí e tal, pero claro, Mm, tamén é o que digo, non? Cando te apasiona algo, cando tes un proxecto teu que queres sacar adiante, que guste, que tal, moitas veces non mm. pos tanto en riba, non? O que é o esforzo, senón como que logo teña un bo resultado e digamos que relativizas un pouco máis. Claro, non é mesmo traballar por unha empresa e tal que sacar o teu proxecto propio adiante, non? Eu creo que Claro. vai na mesma liña contigo, claro. Sí, no, exacto, totalmente de acordo, sí. E falabas dos membros do grupo, tamén para poñer aquí en situación, Ujú. quenes formades a banda? Porque aparte, bueno, polo que me consta, non é xente que empezara onte a tocar. No. No, son todos, mira, de feito, é curioso porque, em, bueno, menos o, Varelita, que é o noso gaiteiro, flautista, acordeonista, que toca eses 3 instrumentos, que, bueno, Varelita estuvo en moitos grupos de tradi e tal, un deles era Leira Buxo, non sei se sonará, pero, bueno, tuveron aí uns anos de moitos bolos e tal. O resto, todos o que compartimos, aínda que non nos coñeceramos todos de fai tantos anos, é que todos estudamos na mesma escola de música en Santiago, na escola Estudio, e todos tuvemos a Alberto Cereijo, o guitarrista dos Suaves, de profe. Incluso o batería, Mos Varela, porque Alberto tamén dá clases de combo, no, de banda. Entón, bueno, na batería é a Mos Varela, que era o batería de Nao. Sí, Despois o outro guitarrista é Aitor Iglesias, que estudiamos xuntos na escola, e coñezo deso. E despois o baixista é Diego Pérez Castro, que tamén, bueno, un baixista que, bueno, tamén incluso el é guitarrista, e ten incluso un proxecto, bueno, el é o típico que se mete en mil historias, ¿no? Pero toca en Neo, e ten el tamén un proxecto de country en galego, que el canta e toca a guitarra acústica tamén. Entonces, bueno, sí, son xente que sí que leva moitos anos tocando en bandas ou incluso en orquestas, sí. e teñen, si, pois un bagaje moi variopinto, non? Sí. E entrando un pouco máis pois nas letras, digamos, que temáticas podemos atopar nelas? Porque, bueno, eu, polo que me consta tamén, Ujú. teñen unha carga histórica moi grande.
Sí. Pois, a ver, o das letras como o levo eu é porque, bueno, para a xente que non o sepa, todos estes discos son conceptuais. Entón, eh, claro, ti isto ven con un relato, que o relato é o que ten un contexto histórico, aínda que o relato sea ficticio, porque realmente eu uso un contexto histórico, pois no primer disco era a lenda da Raíña Lupa mesturada co que se coñece como a Guerra de Independencia de España ou a Guerra Peninsular ou como lle queras chamar. Despois no segundo era sobre os castrexos e este terceiro é da época de Xelmírez, o protagonista é unha especie de antihéroe que é un cazabruxas. Entón, claro, por un lado está eso, e obviamente as cancións e a letra das canción vai acorde con ese capítulo, pero non é literal. Me refiero que pues ti, non sei, imagínate, no primeiro capítulo, van dous peregrinos andando a sabe Dios donde. Na letra non se vai a mencionar a palabra peregrino. O Xa, sea, vai falar, a letra é suficientemente ambigua como que ten como dúas lecturas, unha a que é a do relato e outra que é, pois, un tema que máis ben, aí sería a contestación á túa pregunta, que os temas poden ser moi variados. Interpretativos, porque hai, pues, non sei, claro, hai unha canción que é Loitaría. Esa, claro, dependendo da persona, pode ser, esa canción, por exemplo, non está feita en concreto, non che podo decir que é, pois é para loitar sobre os dereitos de tal, no, no, xa, é solo máis ben a rabia, no? sí. É o que saca así, cada un, pois, interpreta o que queira, non? A ver, a canción, o do videoclip de Cazabruxas, a letra, sí, obviamente é como o Cazabruxas falando en primeira persona, pero tamén, aínda que ti non leas a historia, ti eso, ou bueno, polo menos eso, non sei se eu consigo, pero eso que se intenta, ti esa letra pode ter un significado para ti completamente distinto, porque non é super literal, non? Entón ese é o planteamiento. Igual no primer disco sí que son algo máis literales, porque o primer disco a idea era que fora un pouco máis como máis cinemático, un pouco máis como hai moito máis instrumentos como de corda, como como si imitando un pouco unha banda sonora dunha película. Entonces aí sí que un pouco máis teatral, pero tanto no de Castrexos como o Cazabruxas, como este último, xa non, xa máis desta maneira. E vendo nas túas entrevistas, a mí hubo un tema que me chamou a atención, a ver se o vou explicado ben, e corríxeme se me equivoco, e é que tamén comentas que tes bebido eso, de historias que contan ou que, bueno, que describen non propios historiadores galegos. Ocurresme, por exemplo, Anselmo López Carreira, non? Algo deso tes Sí. falado tamén. Sí, que de feito descubrín a través da túa canle. Claro. Fai pois xa un par de anos ou así. Sí, porque, a ver, eu son un aficionado á historia. Eu non son historiador, nin moito menos, nin estudiante de historia. Eu son aficionado á historia. E a mí sempre me gustaron os relatos de fantasía ou de ficción ou as novelas de Ken Follett como Os Pilares da Terra e esas cousas, non? Entón eu, dentro das miñas limitacións, e tendo en conta que estes son relatos pequenos, eu, claro, dixen, bueno, a ver, aínda que eu vaya a facer unha cousa de ficción, quero que dentro das miñas posibilidades ese contexto sea o máis verídico o posible, non? Porque eu, ademais, tamén, un das intencións, bueno, un dos obxectivos desto é a cultura galega. É o de, oye, non isto é un grupo de rock? Sí, é un grupo de rock, pero bueno, podería falar de 50.000 historias, pero decido falar da historia de Galicia, aínda que sea cousas pequeniñas, Mm. aínda que sea solo o contexto, e aínda que sea unha interpretación libre de lendas e cousas así, pero claro, chegados a ese punto, eu dixen, bueno, teñome que documentar algo, non só usar internet. Entonces, pois sí, vin a entrevista que lle fixeches a Anselmo,
merquei un par dos seus libros, eu teño de Historia Medieval de Galicia e máis o de Historia de Galicia, que fixo tamén con... Non me acordo o nome, pero ten o mismo apelido que a min, Cernadas. Sí, Xosé Andrade Cernadas. Xosé Andrade Cernadas, exactamente. Bueno, despois tamén, home, tamén outros libros, a ver, o de Carlos Núñez da Irmandade dos Celtas, tamén o lin, tamén o uso bueno, algún outro por aí, aparte de, obviamente, todo o que atopo por internet que me parece, bueno, mínimamente contrastado e verídico, non? E xa digo, a intención é esa, que sea quen lea isto, pois, olle, que non sei, que sea unha excusa para investigar máis ou para, pois eso, para saber máis. Se eres galego, pois para saber máis da nosa cultura. Non, obviamente, claro, estes discos non che van valer para un examen de historia, pero si para unha persona que oye, se lle gusta a historia, pues entonces faga a súa propia investigación, non? Non sei, por exemplo, hasta non sei incluso se vos publicarades algo, non me acordo se fora unha ligazón do voso, encontrei esta historia do Deus Verobreus, que de feito unha canción aquí que temos, que era por visto había unha peregrinación hasta o século II ou III. Sí, a en Cabo Home, non? Exactamente. Sí, Entonces, sí, claro, bueno, a ver, por exemplo, neste último disco de Cazabruxas, o relato transcurre nun pobo ficticio que se chama Eido da Fraga, pero que sería cerca dese lugar, sí, sabes? Bueno, claro, tamén collo eso, despois, claro, se les a historia, aí hai unha parte que, claro, bueno, eso é invención miña, pero bueno, contextos, detalles e todo eso está aí. Sí. sí, sí, sí. É moi interesante e tirar claro, Anselmo López Carreira, claro, é xogar a cabalo gañador porque é unha persoa, claro, eu creo que tema, sobre todo medievais, é o maior historiador que temos e ademais traballa cunha rigorosidade moi grande que se agradece porque moitas veces hai algunha xente pois que fai máis, como podo dicilo, máis propaganda que relato histórico, non? Entón, el Mm, fai, no, quero dicir, contrastado, acudindo ás fontes, nos temos esa conversa sobre o reino medieval con el, o ano pasado fixemos a campaña sobre o reino de Galicia coa Diputación do Coruña, que temos aí todas as conversas subidas, mm, con el novamente, bueno, con outros, con Manuel Gago, con outros historiadores, temos aí unha charla moi guai cun rapaz que é profe de historia, que é Carlos Lixó, que é de Ribeira, ujú. e hai xente facendo contido moi guai e logo, pois, como vos facedes, ao final é outro, quero dicir, claro, non vas a probar un exame con iso, pero podeche picar o gusaniño, non, desto de dicir, pois vou investigar a raíz disto e vou a ler máis e vou tal, o sea, pódese transmitir historia tamén coa Oxalá, sí. Mm. E por ir avanzando, eso, recentemente que vende sair o voso disco, Cazabruxas, eu queria saber eso, que semellanzas, diferenzas hai respecto ao producido anteriormente, non? Semellanzas, eso, Mm. e diferencias. Pois, bueno, eu creo que claro, o primer disco xa, o principal é que, claro, está casi todo en inglés. E o que che comentaba antes, a sonoridade igual é un pouco máis distinta, porque eso era como unha idea máis cinemática. Entonces, pois hai como unhas introducións máis longas, máis partes instrumentales, moitos máis instrumentos de corda e cousas así. Home, en todos os discos eu creo que polo menos no aspecto da produción se ve unha progresión moi grande. Obviamente todos os grupos van decir o último disco é o mellor que fixemos nunca. Xa, xa, É verdad. Pero sí, o sea, neste caso é certo. A produción se nota que neso se vai mellorando. Compositivamente eu creo que este é máis completo, é como que mellora algo anterior. O meu anterior é que, claro, o asunto é que tamén
depende moito do relato e como da esencia desa historia que se vai contar, non? Porque claro, o anterior, o Ser de Castrexos, pois bueno, claro, hai ao mellor cancións que teñen sons un pouco máis tribales, non? Ou son algo máis dulces, hai máis frautas, por exemplo. Neste non se usa frauta para nada neste disco. Neste disco só hai gaitas e acordeóns, desde o punto de vista, o sea, de instrumentos tradicionais, me refiro. Pero, claro, entonces o anterior era dos castrexos, entonces é o mellor un pouco, aínda que haya cancións así un pouco agresivas e tal, porque un disco de rock, é un pouco o mellor máis suave, máis dulce, e este xa é un pouco máis oscuro, máis agresivo. Hai tamén máis solos de guitarra, as baterías son moitísimo máis complexas, bueno, hubo un traballo extra en xeral con todo, pero moito máis ca voz tamén. Entón, eu os catalogaría desta maneira: primeiro, cinemático; segundo, máis folky; e este terceiro, máis oscuro, non? Por así decirlo. Vou facer 3 preguntas nunha. Por que o nome de Cazabruxas? Que historias podemos encontrar neste disco? Porque, se non me equivoco, ten digamos, un papel importante nese disco, é o que é a época de Selmírez, non? Sí, bueno, o nome de Cazabruxas, a ver, claro, a ver, é o protagonista da historia. Neste tamén, bueno, ahora xa desde o punto de vista literario, a diferencia cos anteriores é que isto está narrado en primeira persoa. Entón, o narra ese cazabruxas. E, claro, a palabra cazabruxas daquela, e espero que non me equivoque, daquela aínda non había os cazabruxas per se, aquel rollo da Inquisición. Creo que iso foi aínda posterior, pero bueno, a mí non me pareceu descabellado decir que había un principio de esa idea, non? E entonces, e ao fin e ao cabo, claro, na historia realmente este personaxe, este antihéroe, era como bueno, un soldado de Xelmírez, non? Sí. Entón, el narra a historia e, bueno, non quero spoilear, pasan unha serie de cousas na historia. El basicamente o que ten é que investigar nunha aldea, pois, uns sucesos que a xente relaciona ca bruxería e ver se eso é así, tal e como parece, ou si en realidade é outra cousa. O disco se chama Cazabruxas, claro, eso en realidade se decidiu casi ao final, porque claro, cando tes todas as cancións, eu creo que a maioría o facemos así. Cando tes todas as cancións, a que mellor describe a sónica xeral do disco, ese sería o primer single, non? O primer sinxelo. Entón, claro, neste caso esa canción era a que non sei, era o cabalo ganador. Entonces, pois ao final se lle chamou Cazabruxas. E por algún especial usaches as referencias a Selmírez? Bueno, hombre, a ver, tendo en conta, personalmente no, eu en xeral, a ver, eu vou creando, usando a historia de Galicia, esta especie de mundo que todo ten unha conexión. De feito, o personaxe da Raíña Lupa está en todos, non? Esa sería a conexión Sí. o fío condutor, non? De todo isto, pero, home, a miña idea é, sabes, ir facendo todos os eventos relevantes da historia de Galicia. Entonces, pois non sei, supoño que acabarei con 80 anos, unha cousa así. Pero claro, Xelmírez, ao ser esa figura de poder tan importante, xa sea verdad ou mentira, as cousas que se din del ou os que escriben a historia, non? Que son os vencedores sempre. E como ademais a súa morte, pois, hasta onde eu lín, ora corríxeme se me equivoco, pero
é como que non está moi clara nin onde está enterrado, nin todo eso, entonces Claro, pois dixen, oye, pois mira, aquí meto eu cizaña, porque claro, a mí tamén me gusta, e creo que unha boa maneira de escribir estas cousas é que buscar esos vacíos, non? Porque, por exemplo, sobre os castrexos, claro, daquela época tampouco que se sepa moitísimo, xa, non? O sea, en comparación con fai, eu que sei, 5 siglos ou así, non? Entón, claro, se hai algo do que non se sabe, pois é como que me dá máis pé a ficción. Non sei se me explico. xa. Entonces, bueno, eso foi un pouco o plantexamento do relato este. Mira, dinos por aquí no Instagram, Ujú. hola, a ver se podedes preguntar porque non teño tweets, e é se teñen si contan con colaboracións ou aspiran a sumar colaboracións. Pois, hombre, tanto hai colaboracións en todos os discos, a min gustaríame que houbera máis, en eso seguiremos loitando. O que pasa é que, claro, nós agora estamos nun momento tamén de que estamos construindo unha base de Claro. fans realmente, entonces, claro, a medida que iso crezca tamén seremos capaces de ter máis colaboracións e máis importantes. Poche dicir que, por exemplo, no anterior disco colabora Sabela, que toca con Sés. Hai uns temas como o de Feira, que ela toca a frauta, no prólogo ela toca o pandeiro tamén. De feito, ese prólogo está construído en base a unha cousa que gravou ela no estudio de pandeiro, ese groove, Sí. o resto foi todo construído a partir deso. Tamén as pandeiretas que sonan as toca un amigo meu de Rianxo que leva todavía no Tradi, que tamén me axudou a gravar as guitarras acústicas e outras historias. Neste disco tamén hai uns alalás e unhas voces que as canta Carla, que tamén era cantante de Leira Buxo, con Varelita. Em, entón, claro, home, no futuro, sí, eu desde logo, e sobre todo po seguinte disco, eso sería unha cousa a mellorar con respecto a este, de contar con máis colaboracións de máis xente, porque claro, obviamente eso enriquece moitísimo. Entón eso, digamos que é como unha asignatura pendiente, pero o sea, seguro que chegarán, vamos, 100% seguro, sí. E logo hai un tema moi interesante e é que hai un papel, digamos, moi interesante no voso, moi importante, perdón, no vosos traballos son as ilustracións do disco, non? E o contido Mm, que tedes na web, quero dicir, é fundamental mm, acudir a eso para entender un pouco todo o que narrades ou sobre todo eso, para a xente que mm. nos está a ver que os escoite ou tal, explícanos un poquinho, pois eso, o que contades na página web e as ilustracións Mm. que tes no disco. Sí, claro, a páxina web é onde está todo centralizado, non? En realidad, todo sobre o que podes encontrar sobre nós está aí, centralizado, están todos os enlaces e todo. Claro, ti cando mercas un disco, además aproveito xa para enseñar este último, así fago un pouco de promo, Sí, sí. que este o Cazabruxas, non? Ti si mercas este disco, eh, claro, que ademais tamén parte deste traballo extra literario tamén é para que a xente teña outra excusa maiores, bueno, traballo literario e artístico dos dibuxos, para que a xente cando merque este disco, un disco xa non sea simplemente, bueno, para apoiar o grupo. Oye, claro, aquí hai un libreto de 20 páxinas onde tes claro, todas as ilustracións, non? Que están feitas polo meu amigo Raúl Gil Burés, que é un pintor que é un pintor artista de Rianxo. E bueno, entonces na páxina web tamén, o sea, ti realmente, ainda que non compres o disco, ti tes acceso a todo isto. Está todo aí. Porque, claro, a idea é que sea como un mini universo, Claro. non? Entón,
ti na página web, claro, tes a primeira parte Sons of Exodus, tes a historia, tes as letras, tes os enlaces para Spotify ou para YouTube, tes a segunda parte, tes a terceira parte, ca súa correspondente ilustración, que claro, bueno, da ilustración non musical, pero é outra colaboración máis, que é super importante, porque realmente, claro, eu, a min, desde logo, eu estou encantado con estas ilustracións, co traballo de Raúl, porque é, o sea, bueno, el, claro, el vive desto, e xa se nota cando ves, claro, xa mismo non sei, a interpretación que fixo el do obispo Xelmírez, a mí me parece brutal. Claro, non sei se aquí se pode ver moi ben, pero bueno, na páxina web Sí, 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 sí. está todo isto. Que guai, que guai. Logo tamén, algo moi eso que che quería preguntar eu, que a min a verdade chamoume a atención, e é como está sendo a acollida en redes a vosa música, porque, joa, tedes videoclips que superan eso, as 50.000 reproducións, hai outros que están casi en 15.000, quero dicir, realmente son unhas cifras moi potentes, e máis para, bueno, estar comezando entre comillas, pero quero dicir, eso como está sendo a acollida? Pois de momento moi ben. Eu, de feito, para ese primer videoclip, a verdade é que o obxectivo que me marcaba eran 10.000, sabes? Entón, pois, sobre todo, casi máis que as visitas, o que valoro, porque xusto, por exemplo, en videoclips anteriores nunca tivemos tantos comentarios tan positivos. Bueno, Xa, non sei, 70 comentarios, 70 e pico, e son todos como moi positivos e de xente que, oye, ou de tal streamer que alguén lle suxeriu, mira este tal, e despois comenta ali, hombre, claro, eso claro, é o que é polo que tamén se fai isto, non? Claro, cando hai reacción, porque máis que as visitas é que haya reacción, que hai decir, claro. non é irrelevante, en plan, bueno, vale, sí, está guai. Entón, despois, sí, nas redes, hombre, non che vou a mentir, non é unha horda de Xa, fans que cada día hai 100 novos followers, pero sí xa, que pero en comparación, desde logo, o sea, con este está indo moitísimo mellor que os anteriores. claro, En Spotify cada día ou cada 2 días van subindo, van medrando, claro. en se van sumando cada día algúns followers, tanto en Instagram como en Facebook. Se nota que a xente xa está algo máis atenta ás publicacións que facemos. Sí. Entón, bueno, claro, quero pensar que pois, oye, esta promo, este disco, todos estamos facendo moito mellor que o que Sí. conta, ir a máis. No, pero ademais eso, sexa, sobre todo a mí no de Cazabruxas chamoume a atención. Dúas cousas, unha comentáchela a ti. Os comentarios, que había moitísimos e víase como xente, non, que vos estaba a descubrir, e logo as Mm, reproduccións, ou seja, moitos grupos lle gustaría poder ter xa 50.000 e tampouco, en tan pouco tempo, non? 50.000 reproduccións mm, nun videoclip, a verdade é que é unha pasada e, bueno, lle sirve tamén, non? mm. Pois como para que logo, polo menos, dar a coñecer o nome e a partir de aí, pois, xa poder darse a coñecer máis, non? Sí, sí, cruzamos os dedos. A min, de feito, foi creo que foi onte, cando subín onte ou antonte, o videoclip voso, e como comparto nas historias tamén, de Facebook e nas historias en Instagram, Mm. no de Facebook, houbo un mítico así comentario que eu non sei se vos recibistes algunha vez que decían, parece un Mago de Oz versión galega, pero moito máis chulo e tal. Eh, Xa. eu Sí, decía, se os ves ver a conversa, non teño moi claro se preguntarlles por eso de Mago de Oz ou se vos están a comparar. sí, pois, me parece unha pregunta pertinente, porque ademais, eu, de feito, bueno, xa che comentei antes, eu, de feito, Mago de Oz é un dos primeiros grupos Sí, que a min, eu recordo que o Finisterra,
que non sei se acordaros de Sí, sí, Fiesta sí, sí. Pagana, todo eso, claro, eso fora un boom. Daquela, claro, eu tiña 12 anos ou así, eu, claro, acórdome de escoitar eso, Satania e tal, e eu, claro, nunca escoitara nada parecido, un amigo tiña o disco e ostras, e dixen, hostia, isto encántame, sabes? A ver, eu creo que nós o que facemos, volvendo ao que falábamos antes, este disco e un disco de Mago de Oz podría estar na mesma estantería. Xa, xa. Pero eu honestamente creo que son moi distintos. O mesmo que dicíamos antes, que estilo tocas? Folk metal. Bueno, vale. Claro, Pon full metal de Finlandia e claro, non se vai parecer a isto. claro. Claro, sí, hai caña, hai tal, sí, vale, pero aquí eu creo que nos o sea, a miña intención non é criticar nin a Mago de Oz, nin a nadie, nin a ningún grupo, simplemente digo que son distintos, ¿no? Aquí, Claro, claro, eu e menos mal, porque claro, si a xente di son como un Mago de Oz, pero que mola máis, pois perfecto. Pero se a xente di, é como unha copia de Mago de Oz, aí xa, entonces é un fracaso, xa, porque de feito todo o contrario. Ademais, e isto, claro, aprendino tamén desas grabacións que fixen con xente que tocaba tradi. Claro, eu non pensaba que houbera tanta diferencia o mellor de unha melodía escocesa, dunha melodía galega. E a verdade é que, carallo, xa hai. Ostras, claro, non hai bastante. É verdade que hai cousas que poden ter, obviamente, hai as súas similitudes, pero claro, Mago de Oz non teñen ningunha muiñeira, xa. claro, e nós temos muiñeiras. A de Cazabruxas é unha muiñeira. De feito, aínda sorteamos a quen adivinara, había un post en Instagram a quen adivinara que muiñeira era a de Cazabruxas. E bueno, xa ganou unha rapaza de Muros, xa ganou un disco gratis firmado. Eh, eh, entón, claro, o sea, non é a mesma. Aparte que tamén o bueno, as influencias, claro, o mellor Mago de Oz xa é unha cousa un pouco que o mellor máis power metal, non? E aquí, pois, pois non sei, pa xente o mellor que lle guste ir ao Resu e que lle gusten grupos que van, pois hai influencias de Ghost, hai influencias de Parkway Drive, hai influencias de Black Label Society incluso, e eso non é exactamente o estilo que fai Mago de Oz, por exemplo. Sí, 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 sí. Pero bueno, sí. E logo, a mí hai un tema que sí que che quería preguntar, porque me chamou moitísimo a atención e dixen, quero eso, e é que tedes como unhas moedas, como diría, como unha especie de moeda acuñada por Requiario, que eu tamén aproveito para facer propaganda, que na campaña esta do Reino que fixemos o ano pasado, falamos aí nun vídeo, nunhas infografías sobre a acuñación de moeda propia por parte de Requiario, que é unha moeda que, para que non saiba, circulou no período suevo, e se non me equivoco, porque pode ser un fallo directo, pero se non me equivoco, hai copias en Francia, hai algunhas copias destas moedas, creo que en Francia, e eu quería que me contaras eso, porque deixoume volado. Bueno, claro, supoño que eso será porque o mellor viches esa entrevista que me fixo Bocixa, e que eso o sea, a idea para o seguinte. O sea, esas moedas, bueno, eso non foi idea miña, eso foi idea de Amos, o meu amado manager de batería. El, claro, sí, non sei como foi, que el tamén, a raíz do que lle dixen oye, mira, ti, mira, cando empecé eu a ver as entrevistas de Anselmo, entonces el non coñecía a Anselmo tampouco, entonces el empezou tamén a ver e flipou e tal, e entonces el tamén pasei un pouco como a min, que a veces que é moi entusiasta, a veces, entonces empezou a ter aí un mogollón de ideas, entonces díxome, hostia, pero isto do Rei Requiario, tío, había que facer algo. E eu dixen, pues, sí, claro, sí que hai 50.000 cousas. E el, non sei con quen falou, e díxome, mira, fixe unha moeda do Rei Requiario, isto ademais despois podíamos tirala nos conciertos en vez de tirar púas, fixo, claro, ese sería como o prototipo,
pois nese vídeo se enseña, nesa entrevista que hai, que tamén está na página web, eso está como o perfil do Rei Requiario, despois polo outro lado está o noso logo. Sí, Entón, sí, a idea é facer é que o home, non quero asegurar 100% seguro que o seguinte relato vai ser acerca do Reino de Galicia, pero probablemente, sí, probablemente. sí, sí, Pero eso, de momento está en fase embrionaria, non? sí, totalmente. Sí. Pois é unha idea interesante, que ademais, joder, eu nestas charlas que facemos témolo falado que é un rei que o tío deixou pegada porque, entre outras cousas, foi o primeiro, foi o rei que convertiu o reino de Galicia ao cristianismo. E vaya, desas chegou ata hoxe. Que cando menos Sí. curioso, non? E que acuñou moeda propia e máis dentro dos límites do Imperio Romano, ou seja, quero dicir, é unha figura moi interesante, non? Sí. E está moi guai. Eu, se facedes eso, eu quero unha, eu compro. No, si eu xa me comprometín con Amor, non podo botarme atrás, casi seguro que sea po seguinte, pero bueno, non me quero comprometer que fijo sea po seguinte. Se é po seguinte, é pa dentro de 2, pero si, casi seguro que si. De feito, si está vendo el isto, probablemente estará dicindo: "Como que non é po seguinte? Como que non?" Pero bueno, sí, seguro. E entrando xa, bueno, nas últimas preguntas, eu quería preguntarche si con este proxecto aspirades, digamos, como aspiración, non? A poder chegar a, quer decir, a poder vivir deste proxecto ou digamos que vai ser un complemento aí das vosas vidas, porque vos tedes, pois, aparte disto, o vosso traballo, ou sería quer decir, un obxectivo que vos gustaría cadar, pois, poder vivir profesionalmente diso? Porque nós témolo falado aquí, bueno, con moitísimos grupos de música, non? Podemos falalo hoxe tamén, e é que os grupos de música galegos tamén precisan apoio precisamente porque tamén ten que ser un obxectivo pois que a cena musical cada vez haxa máis xente que poida vivir do seu traballo e do que fai, non como banda. O obxectivo clarísimamente sí que o é. O sea, si, eu creo que calquera que vai a un concerto noso ou que, bueno, pues eso, que vexa o noso traballo, a páxina web, como se vai engadindo, como se vai intentando mellorar, o cariño que se lle pon a todo isto, hombre, eu creo que a seriedade que se está facendo este proxecto, eu creo que pues, é un espello de eso, claro, de que nos queremos que isto sea un modo de vida. Claro. Despois, outra cousa é, bueno, claro, a ver, si xa a aspiración non é esa, pois entonces é como decir, vou estudiar para un examen para sacar o 5. Xa. Se sacas o 5, o 10 non vas a sacar. Eso está claro. Bueno, polo menos eu vexo desa maneira, non? Entonces, claro, hombre, eso desde logo é a intención, é que, bueno, que a xente pois, valore o proxecto, que sea un referente deste estilo de música, que incluso pois a xente participe desto, porque a min, por exemplo, encantaríame que non sei, para futuros relatos ou así, que a xente pois, bueno, como que falamos do Rei Requiario e tal, que a xente propuxera cousas. Que o mellor houbera un relato que eu tuvera que escribir basado en as top mellor 4 suxerencias da xente en Instagram ou Facebook, por exemplo. A mí encantaríame facer eso. Ou, bueno, eso. Pero sí, nos aspiramos a tocar o maior número de festivales posible e que a xente veña aos nos concertos e eu e os demais xa nos desviviremos para que iso se poida facer. De momento estamos centrados non en ser estrellas do folk rock, pero en que a xente vaya, en que a xente nos coñece, en que a xente aprecia isto e eu creo que hai moita xente que lle vai gustar, que lle pode gustar. Eu creo que sí, estou totalmente de acordo e sí que vai a gustar porque os videoclips, a verdade, son moi bons e a posta en escena ten que ser moi bo. E entón, para ir complementando iso, quen vos queira ver en directo, que datas nos podes dicir nas próximas semanas ou meses que teñades confirmados ou que se poidan dicir, vaya? Pois sí, pois temos 3 datas que ademais, claro, nos
bueno, tamén relacionado con ese problema da logística meu de viaxar e tal, sempre intentamos concentralas, non? Entón, pode haber intervalos de tempo, se alguén se perde algún destes próximos concertos, igual ten que esperar mellor hasta finales de maio, tal. Nós, o primer concerto da xira vai ser en Santiago, o 22 de abril, é dicir, o sábado, non este, sino da semana seguinte, non? E Sí. tocamos na Sala Sonar, cun grupo que se chama Portofranco, que tocan de puta madre, tocan un rollo así, rock progresivo. E despois, a semana seguinte, 28 de abril, na Sala Rebullón, en Mos, con Xamaín, e despois o 29 na Mardi Gras en Coruña con De Leiva. Entón, esos son os conciertos. 22 de abril, Santiago de Compostela, Sala Sonar, 28 Rebullón en Mos, 29 Mardi Gras en Coruña. Logo xa máis cara ao verán, entendo, non? Sí, vai haber concertos xa en xuño e tal, pero ahora de momento só vou confirmar estes. Estes son Sí. os que temos ahora. Despois en maio aínda non sei, Ahora os que queiran ver isto e de feito o de Santiago vai ser o primeiro, así que claro, o sea, vámolo dar todo, temos unhas ganas locas, claro, para ademais levar os temas deste disco, que parece que o que máis lle está gustando a xente o directo. Entón, aparte, tamén unha cousa que, bueno, que en realidad o que importa aí vai ser eso, o directo e que a xente escoite estes temas e que vexa a nosa posta en escena, pero tamén nestes directos por exemplo, hai un par de cousas que non podes comprar na nosa tenda online. Na nosa tenda online ti podes comprar unha camiseta de xeito como esta, que moi sabiamente teño posta, pero vai haber novas camisetas negras con un logo novo, que eso na tenda non se pode comprar, só nos concertos. Tamén o vinilo de Castrexos, só se vai poder comprar nos concertos. Entonces, claro, tamén hai o de ir ao concerto tamén che dá acceso a certos artículos máis Sí. exclusivos. Pois a xente, se quer material, que vai ao concerto, efectivamente, entendo que polo de agora non o vades a ter ainda en tendas ni nada, non? No, en principio no, temos unha tenda online que funciona moi ben, que chegan os discos en 24 horas, Mm. pero en principio no. O anterior, o de Castrexos, sí que estuvera a venta en algunhas tendas online, Corte Inglés e tal, pero, bueno, non a ver, realmente, eu creo que isto lle pasa a maioría, non? Realmente é útil ter a tenda online por se alguén quere mercar, pero onde realmente se venden os CDs nos concertos, Claro. realmente, non? É onde, pues, claro, ademais claro, o público ten a opción de, oye, pues, mercar o CD ali, incluso falar co músico, bueno, se o queren firmado, os que o queiran, claro, Claro, é o que falamos antes, o CD representa apoiar ao músico. Hai xente, claro, que sigue usando o CD no coche, tal e cual, pero claro, sabemos que agora o CD é algo simbólico. Pero, Claro. bueno, repito o dito, claro, isto xa... Claro, por eso tamén temos as ilustracións, o relato... Claro, é un curre extra que oye, que leva moito tempo e se fai con moito cariño, claro. Non é simplemente un CD co mismo que tes en Spotify e ala, veña, Claro. fuera. Non. Sí, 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 sí. E tamén eso, en que redes estades agora mismo, onde podemos seguirvos, escoitarvos? Comentabas Instagram, comentabas a Facebook, non? Sí, as redes que usamos son Instagram, Facebook e despois, bueno, temos a canle de YouTube. Bueno, na nosa páxina web www.sonsofexodus.com están os enlaces a todo eso. A Instagram, a Facebook e a tal, pero bueno, é moi fácil. Creo que non hai nadie máis chamado Sons of Exodus. Creo que en Facebook encontrei un fulano
non sei que país, que tiña, creo que tiña un grupillo así moi pequeno que se chamaba Sons of Exodus, me parece. Bueno, non sei se era grupo, era simplemente el un proxecto así Mm. del tocando así sin máis. Pero eso, que é moi fácil encontrarnos nas redes. E se non eso, a páxina web é o mellor sitio, onde está todo aí centralizado. Pois sí, pois para a xente que nos está a escoitar xa no podcast, na descripción deixo a súa página web aí para ver todo. E tamén quería preguntarche xa no final como ves ti a escena musical de música en galego, digamos, como a ves? Pensas que, bueno, que vai avanzando, que está vendo un boom, que está... Como ves? A ver, a ver, vouche contestar desta maneira. Eu creo que, a ver, a min dá a sensación de que está vendo moitos grupos moi bons en galego. Non sei se o mellor tamén o auxe das tanxugueiras axudou algo a que en xeral a música en galego o mellor este un pouco máis no punto de mira, pero ao mesmo tempo, por outro lado, eu son, aínda que fago isto, eu son bastante pesimista no que é o futuro, pois, do galego e todo eso, porque a xente xoven Sí. o sea, nós, claro, o sea, eu son pesimista, pero vou seguir facendo isto porque creo que é importante. Pero, claro, non sei moi ben que vai pasar dentro de 50 anos. Sí. Porque dáme a sensación de que a xente non lle dá importancia. Eu creo que a xente non se dá conta, creo, ou mellor me equivoco, que a lingua e a cultura van da man. O sea, non pode ser unha cousa sen a outra. Sí. Entón, claro, se perdemos o galego, e cada vez vai perdendo máis, eu mesmo incluso a calidade co que falamos o galego, porque eu mesmo sei que falo, meto castelanismos e meto palabras que non non son exactamente galegas, non? Pero bueno, eso, son bastante pesimista e curioso, pero bueno, é curioso que ao mesmo tempo eu vexo na xente xoven bueno, creo que ademais na LINF hai atrás unha estadística, non? Como terrible, como que hai cuarta parte dos xóvenes falan galego e o resto falan castelán ou unha burrada así. Non sei se esa estadística é correcta ou non, pero me parece que ali na Voz de Galicia, non estou moi seguro. Pero, claro, eso. Pero por outro lado, eu estou vendo que hai unha especie de... Eso, hai artistas cantando en galego, mellor, non sei, a mí polo menos é a sensación que me dá, que hai máis variedade de artistas cantando en galego e con máis proxección. Non sei, non sei moi ben por qué. Non sei, como unha especie de balanza extraña, pero eso é a sensación que me dá a min. Eso xusto falaba con esta semana na conversa con Minguante e a semana pasada con Sofía Espiñeira. É como que, e todos temos a mesma percepción, non? Que é como que hai moitos grupos variados e moitos estilos, están saindo moitísimos. Mesmamente eu vía nun artigo que dicía que no ano 2010 había sobre, non sei se falaba 10 ou 20 bandas de rap en galego, agora hai máis de 150. Hai moitísimos grupos diversos, non? Pero logo eso non se transforma, digamos, en que a xente coñeza todo iso, non? Ou seja, eu vexo, por exemplo, nas charlas que vou dar aos institutos, que a xente non coñece música en galego, coñece si as tanxugueiras e tal, e pouco máis. É como que falta hai unha barreira entre todo o que se está creando e logo que a sociedade o coñeza, non? Supoño que aí fará falta moito máis visibilidade en festivais, en concertos das institucións, concellos e todo iso, non? Non sei, pero sí, é como que hai máis que nunca, hai un boom, pero eso logo non se corresponde con que socialmente a xente coñeza todo iso, non? Entón, bueno, é unha cuestión complexa. A ver, eu tamén quero facer 2 apuntes porque eu
Isto xa creo que independientemente de que falemos do caso de Galicia ou do galego. A ver, hai que ter en conta que, claro, a pandemia tamén o que pasou foi que a idea de vou a facer un proxecto musical, esta idea Xa, tuvémola moitos. xa, Entonces, eu creo que hai un pouco de overbooking, non só en Galicia, sino en moitos sitios en xeral, porque xa, moitos artistas. Joder, a pandemia foi unha desgracia, pero quero dicir, pero sí que é certo que moita xente, artistas, por exemplo, tuvemos tempo para crear moitas cousas. Entonces sí que eso eu creo que foi un punto decisivo. Outra cousa tamén é que se está perdendo a música en directo, pero non solo aquí, o sea, aínda pero xa, en Londres pasa, a ver, en Londres hai moitos sitios, por exemplo, onde ir a tocar, pero aínda lle vi unha entrevista a Sting, que sabes que non estamos falando de un tipo que toca aí en 4 bares. Sting está dicindo que non hai sitios para tocar, que cando el tocaba, cando tiña 30 anos ou tal, que xa, era unha man de clubes e de sitios e tal. Bueno, eu mismo fai, non sei, 15 anos ou así, eu me acordo de ter 3 grupos distintos, o mellor un de versións en acústico, outro de versións de rock, outro de non sei que, e sempre ter sitios para tocar. E agora, non sei se tamén por ese cambio de gusto musical ou, non sei, a ver, non teño nada en contra do trap, pero non sei se o mellor, claro, a xente xoven, ahora a música descubre por TikTok. sí, sí, Quero dicir, non sei, escoitas o top 10 de Spotify, non sei, escoitas os mesmos samplers todo o tempo, non hai estribillos, son todo cancións planísimas, independientemente, non, eu non teño nada en contra do R&B, nin do rap, nin no, a min gústame todo, pero parece que é unha maneira moito máis procesada de facer todo, é todo máis prefabricado, non sei, non entendo. Debe ser que ao mellor hai tantísimo acceso e nós antes, mesmo eu recordo, e joder, non son tan vello, recordo aforrar pa un disco. sí, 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 E despois ese disco queimabas de escoitar. O mellor aínda que non houbera e claro, ahora ti tes acceso a millóns e millóns. Creo que en Spotify diariamente salen 100.000 cancións ao día. E aínda me parecen poucas. 100.000 ao día. Con esa cantidad inxente de, de música, pues claro, e o rollo é que ao final, ao mellor, claro, o esforzo, neste caso, o esforzo non é garantía de éxito, eso está clarísimo. xa, De xa, feito, probablemente teña máis éxito unha persona que dá no clavo con ese, non sei, con ese estilo sencillo e tal, e pista. E que é máis barato de facer incluso, bueno, e así nos vai. Entón, eu creo que eso que está pasando en todo o mundo, eu creo que, claro, nós tamén nos ten que afectar aquí. sí, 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 no, pero sí que é certo que agora o acceso é moito máis sinxelo que antes e, joa, eu tampouco me remonto moi atrás, que teño 36 anos, pero ainda eu tendo 18, 19, ibas casi todas as semanas a un concerto, unha sala, mercabas un fanzine, ou Mm. tiñas que tirar por aí para descubrir grupos novos bueno, a un foro de música especializada ou tal, pero agora tes todo, non? Agora xa ata os algoritmos das redes sociais, se buscas música dun estilo, recoméndache máis música dese estilo, case que non tes que buscar, non? Mm. Mm. Pero eu, de feito, joa, nós que temos a lista de música en galego no Spotify e na página web temos máis de 600 bandas en música en galego e ten visitas todos os días e hai xente que aínda, quero dicir, aínda tendo agora todas as facilidades e tal, non coñece nada. O sea, empezan a ver, digo, non coñecía nada desto. É certo que agora hai co efecto tan xugueira, subo, pois, con outros grupos, non? Tamén un efecto aí que se deu a coñecer un pouco máis, pero, bueno, eu creo que falta moito. Eu tamén estou de acordo que falta moito por facer. Eu, se che digo, eu vexo nas charlas nos institutos
que a rapazada de hoxe, grupos de música en galego e persoas que xeren contido en galego en redes, vamos, cos dedos unha man, sóbranse. E non é nun instituto concreto ou nunha cidade, é en todos, incluso en rapaces que falan galego, é unha pasada, falta moita divulgación, pero bueno. Si é que é unha corrente, non é difícil pelear, é moi difícil pelear, pero oye, bueno, Hai hai que que pelear. Neso estamos, ten que ser. claro, sí. Ten que ser. Pois sí, pois nada, levamos 1 hora e 8 case, entón eu creo que Ben, podemos deixala aquí, a verdade é que se me pasou sí. rapidísimo, e nada, animar a xente a ver a súa página web, tedela aquí diante na pantalla, a seguir as súas redes sociais, tamén a ver os videoclips en YouTube. De feito, eu creo que para divulgar esta conversa, a ver se me podes pasar un cachiño do vosso videoclip e subímolo ás redes aí con enlace Sí, da conversa e con enlace do videoclip completo para enganchar aí a xente un pouco e que o vexa estes días nas redes nosas tamén. sí, E claro. nada, agradecidísimo porque esteas aquí e nada, desexar todos os éxitos posibles e seguiremos aí expectantes. Eu estou, o sea, quero darche gracias porque, claro, encantoume a conversa e nada, eso, conta co do videoclip. Eu tamén desexo que Orgullo Galego siga medrando porque eu creo que faz unha labor moi boa. De feito, fíxate que eso, co de Xelmírez e tal, o de Anselmo. Eu, Sí, claro, gracias a que ti lle fixeches a entrevista tamén acabei sí, facendo isto. E solo si, solo unha cousiña que creo que se me olvidou comentar, son en detalle, na páxina web tamén está onde están os enlaces para comprar as entradas. As entradas pódense comprar no concerto, obviamente, pero sí, anticipada, bueno, sale un pelín máis barata, están os enlaces todos aí, pero bueno, tamén en Instagram, en Facebook tamén están as ligazóns para as entradas. E nada, eso, Borxa, agradecerche un montón a conversa e nada, e hasta outra logo. sí, aí seguiremos en contacto tamén, bueno, eso, dicir que nas nosas listas Spotify tedes o seu disco metido para escoitar aí con máis música en galego e nada, eso, agradecerche novamente, mañá xa estará isto publicado e nada, deixoche xa marchar, vou continuar un minutiño máis, pero nada, graciños, non? Graciñas. Veña Ben, logo. chao. Chao, chao.